que sea, pola barafunda, non permite que sintamos aqueiramente aquelas expresións que se desenvolven na nosa lingua e que están ben máis vivas do que nos pudera parecer moitas veces. Esa falla de proxección que case sempre padecemos, que está procurada de xeito interesado por que nos quere negar e silenciar, faise evidente, especialmente evidente no tema dos medios de comunicación. Por iso estamos especialmente satisfeitos hoxe por presentarvos aquí hoxe a iniciativa social por un medio de comunicación galego, Sermos Galiza. Sermos Galiza, que surdiu a comezos deste verán pasado por parte dun grupo promotor de 13 persoas, un grupo plural das máis diversas, representativo de diversos campos, o cultural, o sindical, da abogacía, da universidade. Non vou citalos a todos, simplemente os que teñen un poquinho máis de relación con a sociedade, pois poden ser María Reimóndez, Manuel Mera, Nemesio Barxa, Olaya Rodil, as dúas persoas que nos acompañan tamén, aparte de outras máis, que non vou citalas a todas. Con isto, a sociedade galega reaccionaba a un contexto especialmente difícil no que se atopan os medios de comunicación galegos, como sabedes, que están sendo agredidos e eliminados, exterminados, diría eu. Dende diversos sectores sociais entendeuse que non hai futuro para o noso país sen un medio de comunicación propio e por iso surgiron esas adhesións esta iniciativa de principios do verán, tanto individuais como colectivas, e se está a xerar unha grande expectación nas presentacións que está vendo. Logo de falarnos de todo iso, acompáñanos hoxe dúas persoas do grupo promotor, que citaré en primeiro lugar a Marga Romero, que nos vai falar en primeiro lugar, que é ensinante, foi lectora de galego na Universidade de Treveris, que ten obras de investigación sobre Otero Pedrallo, Rafael Dieste, Carolina Otero, e que tamén ten publicado obras de ficción, novela, e tamén é poeta, a súa última obra que recibiu importantes premios, está tendo bastante suceso, que a cidade de San Roupaso. Tamén nos acompaña Néstor Rego, que é profesor, foi militante e é militante de diversas organizacións nacionalistas dende a época estudiantil, que exerceu de voceiro do BNG no Concello de Santiago, onde foi tenente de alcalde e concelleiro de Cultura, e que agora mesmo preside a Asociación Cultural Local. Que é Sermos Galiza e que hai detrás de Sermos Galiza? É unha pregunta que nos facemos todas as persoas e, o que hai detrás de Sermos Galiza é unha iniciativa de varias persoas que estamos aquí figurando con nome e apelidos, pero que representamos a outras moitas que non aparecen como promotoras. É unha idea que podería ser moitos de vos, moitos e moitas de vos. Non é nada original, porque obedece a unha necesidade de hoxe, a necesidade que levamos vendo desde o século pasado, desde o remate do século pasado. Necesitamos medios de comunicación, necesitamos un medio de comunicación en galego, un medio de comunicación galego e un medio de comunicación que fale de Galiza para o mundo, utilizando ese eslogan, é desde o mundo para Galiza, pero Galiza como referencia. Entón, iso é o que hai aí, ese é o obxectivo. De novo, outra vez, volvemos, e probablemente dentro mellor de 100 anos teremos que volver a insistir na mesma idea, chegar a Europa e ao mundo sen termos que pasar por Madrid. É dicir, a nosa proposta é clara, necesitamos un medio de comunicación en galego e que fale para Galiza desde Galiza. Necesitamos un medio de comunicación galego porque entendemos, todas as persoas que estamos como promotoras, que a patria é a lingua e que ese é o sinal de identidade fundamental. Entón, nestes momentos, vemos que estamos deixando de existir, porque do que non se fala deixa de existir, non ten existencia. O sea, se deixamos de dicir a nosa visión da Constitución Española, a nosa visión desde o ensino, se iso non se ve na prensa, non existimos, machácanos, e estánnos machacando. O sea, esa é a realidade que nestes momentos nos está envolvendo. Non vos digo nada novo, sei que o sabedes, e entón, detrás destos hai un grupo de persoas que
tivemos esta idea e que decidimos lanzala, pero repito, unha idea que sei que todos e todas as que estades aquí, a maioría, pois que tamén teñades na mente. Entón, nós non somos, as persoas que estamos aquí figurando como promotoras, non somos xornalistas, nós non imos facer un xornal. Nós estamos buscando, puxemos isto en mans de persoas expertas, de persoas xornalistas que están facendo iso. Nós simplemente os chamamos porque dicindo a verdade ou agora ou nunca. O sea, este é o momento, non hai máis, non? Entón necesitamos isto, unirnos entre todos e entre todas nun momento no que se fala de crise. Poderá parecervos, non sei, se cadra un pouco utópico, pero nós creemos nas utopías e creo que as persoas que estamos aquí se fixeron moitas veces cousas que se sentían que eran utopías realidade. Entón, nós creemos na necesidade urxente de que teñamos medios de expresión en galego e desde Galicia. E por iso temos esta idea e por iso estamos aquí. Despois da digital e despois comezar a partir de decembro con un semanario. Frente a sucesiva, reiterada aparición de noticias negativas sobre a prensa en galego, reiterada e sucesiva aparición de noticias de peche de medios en galego, que van desde, tal vez, o primeiro, estando nunha cidade de Vigo, en calquera parte máis emblemático, que foi o anuncio da desaparición da nosa terra en papel, até o último, hai menos de unha semana, que precisamente tamén a finalización da actividade da nosa terra. Polo medio, Vieiros, a Peneira, GZ Nación, o xornal en papel, e tamén se anunciou, como sabedes, a desaparición do xornal, e no caso do xornal, característica distinta, nunca foi un medio en galego. Toda esa sucesión de noticias que desde logo ten un impacto negativo na medida en que se perde pluralidade informativa, na medida en que se perde visión de país, na medida en que se perde presenza da lingua galega nos medios, e que ten tamén un impacto emocional, se se quere, na medida en que vemos que os recursos que temos ao noso dispor para existir como país van cedendo ou van caendo, era preciso reagir. Porque, como comentaba ao principio Xoán, vivimos nun sistema no que a prensa afecta o sistema ten un peso enorme e é realmente o que marca a realidade. Todos sabemos que hoxe en día o que existe na realidade é aquilo que sai dos medios e, como decía Marga, o que non sai non existe. Por lo tanto, si queremos que toda actividade social, cultural, política, sindical, de persoas, de entidades, de colectivos, teña a presenza que corresponde ao interese social ou á importancia desa actividade nos medios de comunicación, chegue ao conxunto da sociedade, precisamos de dotarnos de medios propios. Non podemos deixar esa misión aos medios do sistema, porque na realidade o que fan é deturpar, dar unha visión sempre parcial, unha visión interesada, non unha visión absolutamente falseada. Un medio como este do que estamos a falar, que sería un medio galego, un medio comprometido no sentido de que aberto e plural, mas ao mesmo tempo cunha liña clara de compromiso con cuestións elementais como a lingua, a cultura, os dereitos sociais, os dereitos nacionais de Galiza. Un medio como este non é un medio que poda existir, ou cando menos que poda subsistir no noso país, no momento presente, se non é apoiado no compromiso dos leitores e leitoras que creen que ese medio debe existir, que o necesitan e, por tanto, que o van a apoiar. E ese apoio tradúcese en última instancia en ser leitores e leitoras habituais, suscriptores e suscriptoras do medio. Isto é o que vai permitir que efectivamente non só poda arrancar, sino que teña unha permanencia de cara ao futuro. No momento actual non sería sensato pensar que é posible sacar á rúa un medio como este, do que estamos a falar, apoiándose na publicidade comercial ou apoiándose nos subsidios públicos. Todos estamos a ver precisamente que a publicidade
comercial ou institucional está en caída libre, en calquera caso un mercado que se pode recuperar, pero tampouco sabemos cando, e tamén estamos a comprobar como desde hai 2 anos temos un goberno que lonxe de cumprir as súas obrigas institucionais, as obrigas legais de apoio á normalización lingüística no conxunto da sociedade, particularmente de apoio á normalización no uso do galego no medio de comunicación, é un goberno, unha política absolutamente hostil ao galego e hostil ao medio de comunicación. Creo que, sendo realistas, non pensamos en apoiar a nosa iniciativa, apoiar o futuro, a viabilidade económica futura, nin na publicidade, nin nos subsidios públicos. E iso só deixa, por tanto, un recurso que é o compromiso individual e colectivo da sociedade máis consciente do noso país. Un compromiso que neste momento se ten que traducir na adquisición de accións, ten que traducir no apoio para podernos reunir un capital social que entendemos que é perfectamente posible e ao mesmo tempo suficiente para darlle tranquilidade e actuación nos primeiros tempos e para darlle estabilidade, mesmo solvencia e credibilidade ao proxecto, que ciframos en 300.000 euros, é modesto, mas ao mesmo tempo pensamos que é suficiente, e debese traducir, como dicía antes, no futuro, unha vez en funcionamento diario digital e unha vez nos quiosques o semanario, tamén na suscripción. E para iso entendemos que é preciso, e tamén o estamos dicindo así claro, porque se efectivamente nos partimos da base de que a sociedade galega precisa deste medio e, por tanto, que se vai comprometer con el. De isto non ser así, non sería viable. Ora, nós temos a certeza de que vai ser así. Ciframos a viabilidade económica, por tanto, a garantía de continuidade no futuro do medio nun mínimo de 3.000 suscriptores, que hai que recoñecer que é un objetivo ambicioso, porque a xulgar por as cifras que coñecemos de outros medios, tanto de suscripcións como de venta, pois é desde logo unha cifra ambiciosa, pero pensamos que tamén é unha cifra perfectamente posible se produce a resposta que entendemos que ten que dar esta sociedade á situación na que estamos vivendo. Ademais, a pluralidade última o que lle dá é o feito de que neste momento quen quiser ser accionista pode ser accionista. É dicir, o procedimento é facer un ingreso coa cantidade correspondente ás accións que se queiran adquirir nunha conta de Nova Caixa Galicia. Co único límite, parecenos tamén necesario explicarlo, creo que é razoável, do 10% das accións. Precisamente porque entendemos que un proxecto que quere ser aberto, amplo, colectivo, plural, non debe posibilitar que haxa un accionista mayoritario. Podemos debater se o 10% é moito ou é pouco, hai xente que lle parece moito e xente que lle parece pouco. En todo caso, o real é que con ese límite do 10% para a maioría sería preciso no mínimo 6 accionistas que tivesen o 10%. Ben, parecenos unha certa garantía. Pero, volvendo ao que ia, a pluralidade dalle o feito de que queira comprar accións pode comprarlas. Por tanto, todos sabemos que nunha sociedade anónima o grupo promotor pode ter unha idea, creo que efectivamente quen se apunte a este proxecto é porque no básico comparte esa idea, ainda que poda ter matices, mas na realidade, nunha sociedade anónima, quen decide son os accionistas e as accionistas. Por tanto, quen teña, digamos, interese no medio, quen teña preocupación, efectivamente, ademais, porque o medio se sea o máis amplo, o máis aberto e o máis plural posible, o principal recurso que ten é converterse en accionista ou animar os amigos, os conhecidos, os compañeiros, os correligionarios a que se fagan accionistas, porque en definitiva serán as persoas que se comprometan co medio, se comprometan económicamente na condición de accionistas, as que teñan a capacidade de decidir no futuro.